Dende a Gaga levamos máis de 30 anos a traballar pola posta en valor e visibilización de todo o que ten que ver coa nosa música e baile de tradición oral. Un longo camiño que comezou centrado na dignificación da figura do gaiteiro desleixada durante décadas, mais que logo entende que debe asumir un papel moito maior. Xornadas, congresos, obradoiros, memoriais e homenaxes, mostras de artesanía, edición de traballos discográficos, colaboracións semanais na radio, a Casa da Gaita de Viascón, a Tradescola de Lugo. Hoxe segue nos parecendo importante non perder o vencello da asociación coa súa propia xénese, con aquel 1989 en que un fato de músicos comprometidos co país decidiron que había que unirse para ser máis fortes. Mais entendemos que o paso do tempo fai necesario unha renovación que simbolice a vontade de seguir e ser unha ferramenta útil para todas as persoas que traballan coa nosa música e baile tradicionais a día de hoxe. Coas bailadoras, artesás, tamborileiras, pandereteiros, recinteiras, sanfonistas, acordeonistas, bombeiras, clarinetistas, gaiteiras. Con todos e con todas, estivo, está e estará a paixón da Gaga, Asociación do Baile da Música Tradicional de Galicia. Con esta nova imaxe queremos anovar o noso compromiso con todas e con todos vós, e achegarnos ás persoas que aínda a día de hoxe non nos coñecen. Unha imaxe fiel ás nosas cores, fortemente vencellada coa nosa identidade como país. É dinámica, mais con afán de permanencia. Porque a Gaga somos todos. Somos todas as que creemos que este país non sería o que é sin a súa tradición, nin a súa música, nin o seu baile. A Gaga é hoxe máis que nunca a Asociación do Baile e a Música de Tradición Galega. A que agardas? Achégate.